que voltaran non respostar esa unha tónica habitual nesta comisión. A min sí me gustaría que vostede explicase aquí por que non se resposta as preguntas e por que ata agora ninguén quiso trasladar eses datos que coñecimos a traverso da prensa. Se eu teño algún dato, non é, dende logo, nin gracias á Administración, nin gracias a vostedes. Son as miñas compañeiras e compañeiros, os traballadores de sanidade pública, os que me facilitan, escandalizados da situación que están a vivir, os datos de este peche de camas. Fíxese vostede, fai dous días os tiña vostedes na rúa protestando porque isto é algo inadmisible. E vostede volta outra vez a dar proporcionar os mesmos datos que lle da Consellería, entendo que non lle deixan facer pois nada máis a vostede, pero xa que volta a incidir neses datos que eu considero que son absolutamente incríbles, se vostede mantén o mesmo que dixo a señora conselleira de que a media de apertura de camas é un 77,8%, dígame vostede por que se siguen efectuando traslados a centros concertados e privados. Dígame por que. Dígame por que en moitas ocasións hai colapsos por falta de camas. Como calculan esa media de ocupación? Como é posible que non haya camas disponibles en moitas situacións e que vostedes digan que non están en todas cubertas? Ese dato é falaz, está mal calculado ou vostedes están confirmando que precisamente a súa política vai encaminhada a privatización e ao esmorecemento do sistema público, porque se siguen facendo todos os traslados e vostedes sosteñen que hai camas desocupadas, é absolutamente irresponsable e increíble. Pero imos máis alá. Vostede di que as decisións dos peches non son improvisadas. Sin embargo, cada ano pechan servizos totalmente diferentes. E vostede non trasladou aquí cal é o criterio. Vostede non nos dixo como é posible que pechen, por exemplo, en Vigo, puña ese exemplo, porque me parece escandaloso, todo o servizo de paliativos e de persoas que teñen enfermidades crónicas, nese caso, no Nicolás Peña. E vostede, ademais, dixo algo moi importante. Son os servizos de admisión os que van xestionar as camas e se redistribuirán en función das necesidades. É dicir, que estas persoas, as persoas en situación terminal ou as persoas en situación de cuidados paliativos, van a poder estar ingresadas en calquer planta dos hospitais de Vigo. É dicir, en función das camas que haya disponibles. Unha falta de total de sensibilidade e unha xestión desastrosa a da súa consellería. Pero, ademais, vostede non deu os datos sobre os permisos cubertos de persoal eventual. Unha vez máis, volta a non dar os datos do persoal que se cubre. E unha vez máis voltan a trasladar a responsabilidade aos profesionais de collerse as vacacións en verán. Vostedes din que se levan pechando camas dende fai moitos anos en verán, pero é que tamén os profesionais collen maioritariamente as vacacións dende sempre en verán. Isto non é unha situación novedosa e vostedes teñen que explicar por que cada vez pechan máis camas e por que, a pesar das listas de espera, vostedes siguen pechando esas camas e siguen facendo traslados a privada. É unha escolla do seu modelo de privatización sanitario. Moitas grazas, señora Solla. No turno de peche ten a palabra o señor Ares Rico. Bo día novamente, señoría.